O Porto de Vila García despediu o 2017 cun balance máis que positivo sobre a mesa. Durante o ano pasado acadaronse cifras récord con 1,2 millóns de toneladas de mercadorías movidas nos tráficos portuarios. Los 1,2 millóns de toneladas de mercancía movidas por el puerto el pasado año permiten superar, máis de una década despues, el anterior récord anual de tráficos en Vila García establecido en 2006 e en 1.193.917 toneladas. Na última década, a mercadoría xeral gañou peso no Porto Vila Garcián. Contedores, a suba do tableiro e a consolidación do aluminio fan que sexa a categoría máis importante polo número de toneladas movidas. No 2006 eran os granes sólidos os que encabezaban a listaxe. Se han abierto a nuevos mercados, han catado nuevas mercancías e han aprovechado sinergias e, ao mesmo tempo, nos hemos esforzado por ser máis competitivos para mantener ou incrementar los volúmenes de tráfico en aquellos productos que ya estaban presentes en el puerto, incidiendo en aspectos como nuestra flexibilidad. adaptabilidade para prestar aos nosos clientes o mellor servicio posible. Para Franco este éxito chega en parte motivado pola capacidade do Porto Vila García para reinventarse durante a crise económica, sobre todo nos exercicios de 2010 e 2011, sen abandonar os investimentos en infraestructuras a pesar estas dificultades. Para a mellora e ampliación de infraestructuras portuarias dentro dun plan de inversiones al que se han destinado máis de 17 millóns de euros desde o ano 2011. Entre las actuaciones realizadas en este periodo, destaca la mejora portante de la esplanada de Ferrazo, el dragado del canal de entrada y círculo de maniobra, la prolongación del tendido ferroviario del puerto hasta Ferrazo, trabajos acometidos, como bien saben, en dos fases, para dar servicio a todos los muelles. La pavimentación del recinto portuario y la reforma y ampliación de este edificio en el que hoy nos encontramos, un esfuerzo que segundo apuntou a presidenta da Autoridade Portuaria serviu para reforzar a posición do Porto de Vila García no conxunto de portos do estado.